Bernardo Varela, voceiro do Grupo Provincial do Bénega de Ourense, e Cristina Cid, alcaldesa de Allariz e parte da executiva da FEGAMP, compareceron hoxe ante os medios de comunicación para denunciar dende o municipalismo nacionalista o sablazo que a Xunta de Galicia lle vai dar aos petos de galegos e galegas a través da subida do canon de Sogama. O modelo que nos ten empujado a Xunta a través de Sogama ao longo de todos estes anos fai que se manifeste este incremento e non se poda atallar. Por qué? Porque a Lei de Residuos de abril de 2022 do Estado español, que non deixa de ser unha transposición do ordenamento europeo, di que o que non se debe facer, ou o que se debe facer en último caso, é soterrar e incinerar residuos. E xustamente en Galiza o que se fai basicamente é soterrar e incinerar residuos na planta de Sogama en Cerceda. A suba do canon vai supor un incremento por tonelada que se entrega a Sogama dos 56 euros que tiñan os 118 concellos que estaban bonificados no 2023 ou os 68 euros que tiñan os outros 167 concellos que non estaban bonificados, até os 88 euros que vai haber que pagar na segunda metade deste ano como canon. Os concellos, pois como non pode ser de outra maneira, aprobamos unhos orzamentos anuais e en esos orzamentos nós temos unha previsión do coste que vai, entre outras cousas, pois o servicio de recollida do lixo e o traslado a Sogama dos nosos residuos. Cando tes os orzamentos aprobados e, por lo tanto, tes a túa esa previsión feita e cuadrados os números para ese exercicio, ven Sogama e a Xunta de Galicia e dicen agora, no transcurso do propio exercicio, vou a cambiar as regras de xogo e en lugar deste prezo por tonelada vamos a acabar o prezo de tonelada supondo, como decía antes Bernardo, pois hasta un incremento dun 40%. A alcaldesa de Allariz tamén matizou que é falso que a Xunta vai a compensar os concellos pola suba, pois tal e como indicou desde o bipartito existe un fondo de cooperación local que se reparte entre os concellos por medio de criterios obxectivos, un fondo composto por un fondo base e un fondo adicional, e a Xunta o que vai facer é sacar esta financiación para compensar os concellos pola suba do fondo adicional do fondo de cooperación, co cal eses cartos xa eran dos concellos.